Promover a cidade de Pontevedra como un destino accesible para todo tipo de públicos e centrado na calidade de vida das persoas. Ese foi o obxectivo de Miguel Anxo Fernández Lores, que hoxe, nesta segunda edición de Fitur, estivo en Madrid para presentar o Triatlón Multiesport Pontevedra 2019. Queremos promover ou promocionar a cidade de Pontevedra e tamén as Rías Baixas, obviamente, como un espacio donde a práctica deportiva é algo absolutamente fundamental. Levamos, non sei, casi 2 décadas construindo unha cidade entre todos onde as persoas son o máis importante e as persoas necesitan ter calidade de vida, calidade urbana, facer práctica deportiva, vivir nunha cidade acolledora e que ademais promover esas prácticas saudables. E dentro desas prácticas saudables está o deporte para todos, pero tamén está o deporte de base e tamén o deporte de élite, non? Porque nos axuda a proxectar a cidade e a que moita xente nos visite, non? Unha importante cita deportiva na que se practicarán as 5 modalidades de triatlón e que, segundo Lores, alcalde de Pontevedra, suporá unha importante excusa para visitar, en xeral, as Rías Baixas, e en concreto, a cidade de Pontevedra. É un momento estupendo para conocer Pontevedra, para conocer as Rías Baixas, vai a gustarlles, porque ademais, digamos que o triatlón é un deporte ademais que utiliza moito o espacio público, os espacios verdes, as zonas verdes, e en Pontevedra estamos acostumbrados a acoller eses eventos deportivos e a practicar. Para iso temos tamén o campeonato do mundo, o campeón do mundo de triatlón, e xa temos ademais experiencia na celebración do Campeonato do Mundo de Duatlón no ano 2014. Por lo tanto, eu queremos aquí neste foro, non, e neste escaparate, dar a conocer a celebración dese evento e que aproveiten ademais para disfrutar da cidade de Pontevedra, de todas as Rías Baixas e de Galicia en xeral, non? Un evento que traerá a vila entre 4.000 e 5.000 deportistas procedentes de todo o mundo que estarán na zona unha media de 10 días e que encherán a vila de deporte, pero tamén de actividade económica, así como dunha ampla cobertura mediática. Vanse retransmitir, esperemos que probablemente por todas as grandes cadenas internacionais, non? E, polo tanto, eso é unha promoción e proxección da cidade impresionante. Unha concurrida presentación na que os asistentes puideron desfrutar dunha das mellores caras da cidade de Pontevedra, a cidade para as persoas.